Para terminar de mi parte, que sepáis que tanto el presidente como el secretario general pues, le pongan... Hoy es 10 de noviembre todavía, en la presentación coordinemos absolutamente las reuniones a partir de las que hagamos en cada provincia, pero y que cuando se vaya a dar la fecha de una reunión lo hagamos todo. E o que fixemos foi marcar uns objetivos claros. O primeiro, designar o equipo que vai traballar na elaboración das propostas que se incorporarán dende Galicia o programa que estamos seguros que vai ser de goberno a partir do 20 de novembro do Partido Popular en España. Temos encomendado unha tarefa de territorializar cada comunidade autónoma e, por lo tanto, tamén Galicia as propostas que queremos que primeiro o programa nacional darlle concreción territorial aquí en Galicia no que nos atinse, no que nos interesa, e despois tamén facer propostas para que se poda incorporar o programa co que o partido concurrirá ás eleccións a nivel nacional. Desa tarefa se vai encargar Pedro Puy e Celso Delgado, con Antonio Rodríguez Miranda e con un equipo que os axudará e comenzan a traballar. Xa teñen moito traballo avanzado, pero comenzarán a traballar xa dentro do comité de campaña a partir do día de hoxe para cumprir os prazos e xa digo que se poidan refresar no programa que vai ser de goberno a partir do día 20 de novembro as reivindicacións e as necesidades que ten Galicia. Temos tamén claro que vai ser unha campaña, e non podía ser menos, dende logo agardamos que o Partido Socialista e o BNG fagan o mesmo, a campaña austera, creo que non entenderían os cidadáns que fora de outro xeito, e dende logo supliremos os medios que o millor se empregaban noutras convocatorias ou se empregaron hai 4 anos nas eleccións xerais que empregaron todos os partidos cando a situación, polo menos a percepción, porque aínda que o Partido Socialista negara, a crise xa estaba aí, pero dende logo agora que é algo innegable para todo o mundo, incluído para o Partido Socialista, creo que os cidadáns non entenderían que a campaña non fora austera, que a campaña se baseara en propostas, en imaginación e non, dende logo, en gastos electorais.